Esta pode ser unha das imaxes máis icónicas dos últimos anos en defensa da ría de Arousa. Dúcias e dúcias de barcos, ata 300, arrouparon o buque Arctic Sunrise de Greenpeace a súa chegada ás Rías Baixas procedente das Bermudas. Con esta movilización ecoloxistas e o sector do mar lanzan un SOS para salvar a ría, co foco posto contra o macroproxecto de Altri en Palas de Rei. Que tal, saudos? O Arctic Sunrise de Greenpeace estará no porto de Vilagarcía ata este domingo, onde haberá diferentes actividades de concienciación. De contado, imos con este asunto, antes titulares. Complicado rescate o vivido nunha zona de difícil acceso na contorna da central hidroeléctrica do Tambre. Un sendeirista tivo que ser evacuado ao sufrir unha caída dende unha altura duns 9 metros cando practicaba escalada. O operativo prolongouse máis dunha hora debido ás dificultades orográficas do terreo. O Concello de Pontevedra avanza na tramitación do novo contrato do Servizo de Xestión de Residuos Domésticos. Despois dun primeiro intento que quedou deserto, o Goberno local presenta unha nova proposta que eleva o orzamento ata os 12,8 millóns de euros ao ano. A concesión sería por un período de 20 e a intención é que poida estar axudicado no primeiro semestre do 2025. A 11ª edición do Ponta Pestor dá os seus primeiros pasos en Pontevedra. A organización abre o prazo de presentación de proxectos para participar nesta feira de emprendemento que se vai celebrar en setembro. As candidaturas poderán presentarse ata o vindeiro 5 de xullo. En Barro bota a andar a Festa do Viño. O Pazo da Crega está sendo desta hora o escenario onde se están presentando e degustando os viños que producen as adegas da localidade. No marco desta festa terá lugar a 16ª edición do certame de viño Rías Baixas, un evento que comezará este venres á noite e que marca de forma oficial o comezo da festa. A programación prolongarase ata o vindeiro domingo. En Noia acollerá esta fin de semana o Campeonato de España de Clubes de Fútbol Sala Sub-14. Daránse cita 4 equipos nacionais co Galicia Gaiteira como representante galego. Medirase cos xogadores do Móstoles, Zaragoza e Barcelona. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Centos de embarcacións arroupan o Arctic Sunrise de Greenpeace na súa chegada á ría de Arousa. Trátase dunha movilización histórica coa que ecoloxistas e o sector do mar lanzan un SOS para salvar a ría. Denuncian que a instalación de Altri en Palas podería supoñer a morte definitiva da ría máis productiva do mundo. A embarcación do colectivo estará no porto de Vilagarcía ata este domingo, onde haberá diferentes actividades de concienciación. Esta pode ser unha das imaxes máis icónicas dos últimos anos en defensa da ría de Arousa. Dúcias e dúcias de barcos, ata 300, arrouparon o buque Arctic Sunrise de Greenpeace a súa chegada ás Rías Baixas procedente das Bermudas. Embarcacións chegadas de todos os portos da zona foron ao seu encontro ata a boca da ría, atravesando a xuntos ata chegar ao ramal. Alí permanecerá ata este domingo, sumándose ao berro de auxilio polo futuro do mar de Arousa. El Arctic Sunrise, como cualquiera de los otros barcos que tiene la organización, trabajan precisamente para esto, ¿no? Para apoyar a las comunidades locales, también para hacer investigación, ¿no? Y ver toda la biodiversidad que existe en nuestros océanos y que mucha de ella a veces ni siquiera la conocemos. Y también, bueno, pues para contagiar a la ciudadanía, ¿no? Para abrir las puertas de los barcos, contar lo que está ocurriendo. Greenpeace celebra alianza coa plataforma en defensa da ría, aseguran que unidos a mensaxe chega máis lonxe. Estamos moi orgullosos en Greenpeace desta alianza que fixemos coa plataforma en defensa da ría de Arousa, porque o ecoloxismo e o noso sector primario, especialmente a nosa pesca artesanal, o noso marisqueo, a nosa acuicultura extensiva tradicional, necesitamos traballar xuntos e xuntas, porque a todos nos interesa a protección dos ecosistemas, a protección dos hábitats, porque tamén do que dependen as nosas vidas e o que articula
gran parte da sociedade galega. Esta mañá ecoloxistas e sector do mar reuníronse nun encontro que serviu para poñer en riba da mesa os problemas que atravesa a ría. Por unha banda, o cambio climático que está a provocar un incremento da temperatura e cambios nos ventos do nordés, mermando a súa capacidade productiva. Ante este problema global, dende a PDRA demandan solución sobre o terreo, restringindo ao máximo a contaminación. A administración competente ten que actuar donde pode actuar. Donde pode actuar? Pois pode actuar claramente restringindo a contaminación, ponendo normativas moito máis exixentes no que se refire a contaminación dentro da ría, actuando dun xeito moito máis taxativo, moito máis eficaz. Insisten en que a baixada da produción seguindo a máis con este último ano especialmente grave. Advirten que a todo isto hai que engadirlle agora a bomba de reloxería que din e o proxecto da macrocelulosa de Altri. Sería poñernos xa o crucifijo en riba e matarnos dunha vez por todas. É dicir, eso é unha bomba de reloxería que está aí, que se vai adiante, eso vai acabar co resto que hai principalmente na ría de Arousa. E defenden que fronte aos 500 empregos que se xerarían en Altri, aquí hai en xogo 19.000 postos de traballo en múltiples sectores. A ría de Arousa, en marisqueo, somos 19.000 persoas, son postos de traballo directos, porque non só somos mariscadores, hai depuradoras, hai placeiros, hai hosteleiros que ao final todos viven do mesmo, porque se non hai barcos eles non van ter traballo. O Arctic Sunrise continuará todo domingo no ramal con acceso libre á cidadanía. Ali celebraránse ao longo destes días distintas actividades a prol da defensa do medio ambiente. Entre tanto, o colectivo ecoloxista Adega mostra o seu total rexeitamento á construción dun parque eólico proxectado pros chans do Barbanza en plena serra do Barbanza. Segundo esta asociación, o Diario Oficial de Galicia recollía en febreiro pasado a autorización administrativa previa, un trámite necesario para poder executar a actuación. Segundo sinalan os ecoloxistas, o proxecto contempla a instalación de 5 aeroxeradores e as súas correspondentes infraestructuras asociadas a unha área proposta pola Xunta en 2008 para formar parte da Rede Natura 2000 e designada ademais como lugar de importancia comunitaria. A Adega oponse a súa construción atendendo a diversos criterios, ademais da riqueza da fauna e da flora que hai nesa contorna con especies exclusivas a ese hábitat singular. Sinalan que o proxecto para en risco unha zona cun alto valor patrimonial, xa que nelas se sitúan tamén unha das maiores densidades de xacementos arqueolóxicos que poderían verse tamén en perigo. Complicado rescate o vivido nunha zona de difícil acceso na contorna da central hidroeléctrica do Tambre. Un sendeirista tivo que ser evacuado ao sufrir unha caída dende unha altura duns 9 metros cando practicaba escalada. Pasadas as 6 da tarde, o 112 recibía o aviso dun accidente na contorna do río Tambre. Un home duns 40 anos caera dunha altura duns 9 metros mentres practicaba escalada, nunha zona de difícil acceso. Ata o lugar desprazáronse varias dotacións dos bombeiros de Boiro e Ribeira, o GES de Noia, a Policía Local e a Garda Civil, e tamén unha ambulancia do 061. Cando chegaron á zona os bombeiros, o home xa estaba a ser atendido polo persoal sanitario, queixándose dun forte golpe na zona lumbar. Cando chegamos ali xa estaban con ela médicos do 061 e o Servicio Municipal de Noia, estaba con dores de espalda, que movíase con moitísima dificultade, estaba consciente, eso sí, pero bueno, que tiña bastante dor, entonces hubo que trasladala na camilla, sendo porteada polas persoas que ali estábamos. Unha vez inmobilizado, o ferido foi trasladado en Padiola polos servizos de emerxencia. Un operativo complicado que se prolongou máis dunha hora debido ás dificultades orográficas do terreo. Tras falar cos médicos, decidiuse que a mellor opción para poder sacar a persoa de onde estaba era porteándoa coa camilla, xa te digo, 1,5 km para hacia onde tiñamos os vehículos para poder ser trasladado en ambulancia. Tarefa complicada, era 1,5 km, zona moi estreita, dificultosa, camiño malo. Nos últimos anos este tipo de accidentes están a ser máis frecuentes do habitual, polo que os equipos de emerxencias recomendan extremar as precaucións para evitar na medida do posible estes incidentes. Sí, son bastante habituais nesa zona accidentes en diferentes partes do sendeiro. E, bueno, hai que recomendar que a xente teña un poquinho de precaución cando vai a esa zona, porque xa te digo, tanto aí no sendeiro do Tambre como no río Pedras, pois é habitual que teñamos que facer rescates de persoas.
O Concello de Pontevedra avanza na tramitación do novo contrato do Servizo de Xestión de Residuos Domésticos. Despois dun primeiro intento que quedou deserto, o Goberno local presenta agora unha nova proposta que eleva o orzamento ata os 12,8 millóns de euros ao ano. A concesión sería por un período de 20 e a intención é que poida estar axudicado no primeiro semestre do 2025. Nós fixemos o máximo esforzo para estudar a viabilidade e tal, escoitar cal eran as dificultades que poñían as empresas que se presentaron e fomos adaptando todo o documento e os pliegos ás demandas de todo o mundo. Por lo tanto, creemos que estamos en condicións de sacar a licitación de novo e que sea adxudicado, non? Hoxe a Xunta de Goberno local aprobou o réxime xurídico do anteproxecto de explotación e o estudo de viabilidade desta concesión. Trátase do paso previo ao envío das bases do concurso á Oficina Nacional de Avaliación. A diferenza do prego anterior, o novo contrato retira a recollida de residuos textis que suporá unha contratación aparte e elimina o pago do tratamento dos residuos que van ao colector resto e que trata Sogama. Este custo será asumido polo Concello, polo que hai que sumar ao redor dun millón de euros máis á contía do contrato, que acadará na práctica os 13 millóns de euros. Onde non hai cambios no prego de condicións é no referente ao tratamento do compost. O Goberno local mantén a aposta pola planta da Canicouba. A empresa concesionaria tería un prazo de 5 anos para desenvolvela despois da adxudicación. Tamén en Pontevedra, o Partido Socialista levará ao vindeiro pleno unha moción para a recuperación e posta en valor da Illa das Esculturas. A formación destaca a importancia deste espazo con obras de artistas de primeiro nivel a nivel internacional. Pensar que isto é un legado que ten que mantenerse ao longo do tempo. Para iso estaría o plan director, pero tamén alguén ten que cuidalo e custodialo de alguna maneira de cara ao futuro da cultura de Galicia. Nada, esperamos que poñernos de acordo entre todos e poder facer algo interesante, polo menos. A proposta socialista pasa pola creación dunha comisión de expertos que se encargue da elaboración dun plan director, documento que tería como finalidade a conservación das pezas existentes e a adquisición doutras novas. Neste caso, explican, debería incrementarse a presenza de obras de mulleres. Ademais, propoñen actuacións para a posta en valor desta Illa das Esculturas, como a posta en marcha de sistemas de explicación e identificación das pezas, desenvolver un mantemento correcto das obras e da súa contorna, mesmo traballando da man da Escola de Canteiría, ou mellorar tamén a súa iluminación. Tamén propoñen divulgar a súa existencia incrementando a presenza en redes sociais e definir que a Administración será encargada da xestión das obras e do seu espazo. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez, achegouse esta mañá ata Noia para comprobar o resultado das obras de mellora levadas a cabo na travesía AC550, no treito comprendido entre a Barquiña e o centro urbano. A actuación, que incluiu ademais a eliminación dun punto negro de concentración de accidentes coa construción dunha nova rotonda, contou cun investimento de 1,5 millóns de euros. A Xunta dá por rematada as obras de acondicionamento de toda a travesía urbana da AC550, dende a zona da Barquiña ao centro da vila, na Alameda. A actuación cun orzamento de 1,5 millóns de euros incluiu tamén a construción dunha nova rotonda no cruce ali existente, eliminando de paso un punto negro de circulación, no que se rexistraban un gran número de accidentes. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, visitaba esta mañá a zona para ver in situ o resultado da intervención, que incluiu, ademais da renovación da capa de rodaxe en todo o tramo, a redistribución do ancho da estrada, habilitando un itinerario peonil nunha das súas marxes, así como a renovación das beirarrúas e a reorganización dos aparcadoiros. Segundo ela, trátase dunha actuación importante que virá a mellorar a seguridade viaria na zona. Sustitúese unha intersección por unha glorieta co galo de garantir esa seguridade viaria necesaria e tamén establecese 1,3 kilómetros de unha senda nunha das marxes da estrada que se reforma, da AC555 senda, que permite tamén ese desplazamento peonil, sostible, verde, que é outro dos hitos que ten esta consellería. Por suposto tamén a conservación e mantemento das nosas estradas. Como sempre digo, temos
unha tarefa máis complicada quizáis que outras comunidades autónomas pola nosa orografía e pola nosa dispersión territorial e polo feito de que só en nosas estradas autonómicas temos 5.500 kilómetros de estradas, pero niso a Xunta de Galicia, esta Consellería, inviste anualmente máis de 50 millóns de euros. O alcalde Santiago Freire destacou tamén a actuación, que responde, segundo el, ao compromiso da Xunta co investimento no municipio. Freire aproveitou tamén a visita da conselleira para poñerlle deberes. Tamén queremos aproveitar a ocasión para trasladarlle á conselleira a necesidade de outras actuacións complementarias nesta mesma glorieta para seguir mellorando digamos, a regulación do tráfico na mesma e seguridade viaria e unha serie de actuacións que entendemos que son precisas para levar a cabo eses remates e para finalmente pois facer digamos, a transmisión da titularidade desta vía ao Concello. A titular de Planificación de Infraestructuras informaba tamén de outra actuación importante para o municipio, como é a construción do futuro centro de saúde. Segundo ela, as previsións pasan porque neste terceiro trimestre do ano poida saír a licitación a redacción do proxecto do novo dispensario. En Vilagarcía volve estar operativo o ascensor da Escardia. O Concello tivo que realizar un investimento de preto de 50.000 euros para a súa mellora. Unha intervención dirixida a mellorar a adaptación deste equipamento ás condicións da contorna. Reinauguración do ascensor da Escardia, non? Un ascensor que levaba tempo dando moitos problemas e, bueno, pois optamos por cambiálo totalmente. Un ascensor que dé máis garantías ante actos vandálicos e que dé mellor acceso a conexión entre o centro da cidade, a Rúa Escardia e a zona toda esta de Guillán. Entre as melloras, dende a empresa responsable destacan o incremento da súa capacidade. Actualmente son 12 as persoas que poden empregar ao mesmo tempo o ascensor, que ten unha maior amplitude ocupando o mesmo oco que o anterior. Ademais, mellorouse a súa impermeabilización para evitar a oxidación e que a chuvia dane os elementos eléctricos e instaláronse dispositivos e botóns con sistema antivandálicos. No eido da seguridade, en caso de falta de enerxía, o equipo é capaz de rescatar de xeito automático as persoas en planta. Tamén de producirse unha avaría, contacta por si mesmo co técnico máis próximo que estea de garda. Bota a andar a 45ª edición da Festa do Viño de Barro cunha completísima programación dende hoxe ata o vindeiro domingo. Coñecemos os detalles deste cartel despois da publicidade. Aquí estamos nas novas do día en Canal Rías Baixas, a 11ª edición do Pontapestor dá os seus primeiros pasos en Pontevedra. A organización abre o prazo de presentación de proxectos para participar nesta feira de emprendemento. As candidaturas poderán presentarse ata o vindeiro 5 de xullo. Despois, o xurado escollerá preto de 40 proxectos que estarán presentes na carpa da Praza do Concello os días 20 e 21 de setembro. Pontapestore busca os proxectos de emprendemento innovadores que participarán na 11ª edición da feira. En un contexto de baixada de iniciativas empresariais, porque cando a economía vai ben, pois non temos unha cultura digamos de moito peso, polo tanto a xente ao mellor pois en ese contexto pretendemos incrementar as candidaturas que normalmente xa son altas. O prazo para presentar candidaturas permanecerá aberto ata o vindeiro 5 de xullo. As seleccionadas situaránse nos 40 stands gratuitos que ocuparán a carpa que os días 20 e 21 de setembro se instalará na Praza do Concello. A partir de agora, do luns, vamos a iniciar xa todo o tema da programación. Unha vez lanzado, pois, digamos, esa programación vai a xirar no tema da tecnoloxía e no tema de financiamento. E despois, complementariamente, temas de ciberseguridade, de inteligencia artificial. Este ano a principal novidade será a posta en marcha do Pontap Venture. No seu marco, un xurado de expertos orientará 6 proxectos con base tecnolóxica para a captación de financiamento. Aí son 6 empresas
que a súa pretensión é catar financiación. E o xurado, pois, son unhas boas orellas para que podan dar orientacións e no futuro tamén financiación a estas empresas. A economía social volverá a contar co seu espazo. Este ano estará presente no Ponta Pestoria a iniciativa Voces Ocultas, encabezada pola empresa Bonobo. Os empresarios de Ribeira volverán a apostar pola exaltación dos produtos da lonxa cunha nova edición de Gastromar que se vai celebrar entre o 23 e o 25 de agosto. Nunha xuntanza de traballo para perfilar os detalles da feira, a xunta directiva da patronal constatou o cada vez maior interese de empresas da zona para participar no evento, así como da Deputación que, por vez primeira, contará con expositor propio. O obxectivo desta iniciativa, que se consolidará xa neste ano coa súa terceira edición, é potenciar os produtos pesqueiros locais, sumando os mariscos e peixes con máis valor comercial e tamén outras especies como o lirio ou a xarda, preparadas mediante innovadoras receitas para a súa posta en valor. Seguimos en Ribeira porque o Concello oferta este verán un amplo programa formativo en novas tecnoloxías. A Aula CEMIT acollerá entre xullo e agosto varios cursos para nenos e adultos, así como un campamento digital para mozos. Un curso de habilidades digitais dirixido a nenos de 8 a 12 anos e un campamento para mozos de 13 a 17 impartido pola Asociación de Cibervoluntarios abrirán a programación estival da Aula CEMIT en Ribeira. Do día 1 ao día 19 tamén, pero todos os días se vai facer un campamento digital para adolescentes, nenos de entre 13 e 17 anos, no que se vai a tratar a saúde digital, o que son hábitos saludables e benestar digital, retos virais e comportamentos positivos e negativos en redes sociais e en internet, o que é a protección de datos, a identidade digital e a reputación online. Tamén trataremos o que é a liberdade de expresión e o respeto en entornos digitais e, por último, tamén se vai a facer actividades nas que se van a ter en conta as profesións emerxentes e as competencias digitais para a búsqueda de emprego de cara ao futuro. En agosto impartirase para os máis novos un curso de informática divertida e os mozos poderán formarse en edición de vídeo e realidade virtual. Do día 5 ao día 30 de agosto vamos a levar a cabo un curso para nenos de entre 8 e 12 anos de informática divertida, no que van a aprender a facer diseño gráfico a través do programa Canva e aprenderán a crear invitacións, felicitacións, cartéis, dípticos, presentacións en vídeo, etc. Así como tamén vamos a empezar a facer para os nenos máis pequenos iniciación na impresión en 3D. A través deste curso os nenos poderán aprender a modelar, a diseñar e a imprimir determinadas figuras ou cousas que eles diseñen no curso. En paralelo impartirase para a poboación adulta un curso de iniciación á informática en xullo e outro de nivel medio de introducción ás redes sociais en agosto. Todas as actividades son de balde e a inscripción pode realizarse contactando coa Aula CEMIT. E máis cousas, o Hospital do Salnés acolle a exposición itinerante do 5º concurso de cartéis para escolares realizado coa doazón e os transplantes. Trátase dunha iniciativa promovida pola Asociación de Doantes e Receptores de Órganos de Vigo, a DROVI, na que participan centros de alumnos de educación primaria e secundaria obrigatoria. É importante todo, ¿no? Donar sangre para hacer trasplantes, donar órganos para salvar vidas. Y en este evento pues lo que tratamos de hacer es concienciar a la población para la donación de órganos. Es muy importante porque empezamos por abajo, ¿no? Como los niños siempre son una forma de... Ellos transmiten mucho, ¿no? Llegan a casa, lo comentan, lo hablan con los amigos. Entonces eso es una manera de dispersar lo que es la concienciación, ¿no? E segue avanzando a programación do Vila García Cidade de Libro. Esta tarde, nas conversas no Solpor, falouse de psicoloxía e emocións con Ramón Guinarte, Ángel Martín, Bernardo Pajares e Juan Rasanz. Por este espazo tamén pasaron este mércores autores como Robert Cajiao, Pedro Feijó ou Arantxa Portavales, nunha xornada centrada na novela negra. A feira vai continuar ata este vindeiro domingo. Pola Cidade de Libro pasarán nas próximas xornadas autores como Manuel Javois, Manel
Manel Loureiro, Javier Sierra, Ángela Avanzas ou Monse Fajardo. A programación estáse desenvolvendo na contorna do Parque de Miguel Hernández, onde tamén están instaladas as casetas. Tamén ali están tendo lugar asinaturas dos autores e outras actividades como contacontos, animacións ou teatro. E saiban tamén que o Festival Internacional de Arpa Vila de Noia informa dunha nova convocatoria do Premio Internacional de Composición Portus Apóstoli, creado coa fin de promover a creación de obras para arpa e orquestra e ampliar así o repertorio actual. O galardón, que implica unha achega económica de 2.500 euros, suporá tamén a estrea da propia obra na seguinte edición do festival, que se celebrará no verán de 2025. A convocatoria do premio está aberta ata o vindeiro 23 de decembro a todos os compositores que o desexen, de calquera nacionalidade e sen límite de idade. Un xurado internacional conformado por arpistas e directores de orquestra de recoñecido prestixio valorará e premiará as creacións nas que se terán en conta, entre outros aspectos, a proposta creativa ou o tratamento da técnica. O tema será libre e deberá estar escrita para arpa e orquestra de cordas sen medios electroacústicos, cunha duración de entre 10 e 15 minutos. En Barro bota a andar a 45ª edición da Festa do Viño. O Pazo da Crega está sendo desta hora o escenario onde se están presentando e degustando os viños que producen as adegas da localidade. A programación estenderase durante 4 xornadas, co domingo como día grande. É a gran festa do Concello. A ver, aquí hai unha romería moi importante que é a de San Breixo, moi antigua e que ven moitísima xente, pero a gran festa de todo o Concello é a Festa do Viño, non? De feito, hai moitas familias que cando convidan a amigos e a familiares a casa, pois a veces máis que a festa parroquial, a veces é o día da Festa do Viño. E xa foi asumido como a festa propia e entón hai moita implicación. Nos, ademais de participar agrupacións musicais e culturais na programación da festa, tamén contamos con moito voluntariado que nos bota unha man. A nosa festa está organizada polo Concello a conta do traballo do personal municipal e de dúcias de persoas voluntarias que traballan nos distintos ámbitos que ten a festa arredor, non? Entón, bueno, pois gracias a iso a festa pode seguir adiante. No marco desta festa terá lugar a 16ª edición do certame de viños Rías Baixas, un evento que botará a andar este venres á noite e que marca de forma oficial o pistoletazo de saída á festa. Nese concurso optarán a premio os finalistas saídos das precatas celebradas nas últimas semanas en Barro. Os gañadores daránse a coñecer o domingo, no día grande da festa, nunha xornada marcada tamén, como o resto dos días, polas actividades lúdicas e festivas que completan a programación. Unha programación que tamén ten un gran peso musical, onde participan este ano orquestras como a París de Noia, La Ola, ADN, Capitol e Marbella, así como outras propostas con bandas tradicionais ou locais, como o grupo de danzas Amor Ruibal de Barro, a coral polifónica da localidade, o coro da Portela, o grupo de pandeiretas da Asociación Peñaflor ou unha verbena sinfónica de Alfredo Susavila, Silvia Ferre e Pedro Regueira, acompañados da banda de música xuvenil de Barro. Noia acollerá esta fin de semana o Campeonato de España de Clubes de Fútbol Sala Sub-14. Daránse cita 4 equipos nacionais co Galicia Gaiteira como representante galego. Medirase cos xogadores do Móstoles, Zaragoza e Barcelona. Noia será sede esta fin de semana dun evento deportivo de primeiro nivel. O pabillón Agustín Mouriz acollerá entre o 15 e o 16 de xuño o Campeonato de España de Clubes de Fútbol Sala na categoría sub-14. El mayor evento a nivel clubes sub-14 que va a venir a Noia este fin de semana y donde van a participar 4 equipos infantiles de un gran nivel. Ademais da representación galega, participarán outros 3 equipos nacionais, entre eles o Barcelona. Esperemos que sexa un éxito, porque estamos falando dunha categoría moi importante, a categoría sub-14, previa neste caso a categoría cadete, e sobre todo coa presencia tamén dun equipo como ademais do Móstoles, do equipo de Zaragoza, do Galicia Gaiteira galego, pero coa presencia do Fútbol Club Barcelona de base. Estamos falando de 4 clubes que seguramente nun futuro moi próximo van a ter representación nas seleccións nacionais.
Dende o Concello quixeron agradecer a confianza depositada pola Federación no municipio, que continúa coa súa aposta decidida polo deporte. Noia está de celebración a vez máis por as múltiples actividades deportivas que se desenvolven, e este é un exemplo delo, sobre todo en este caso pois afectando a ese fútbol sala base, a esas categorías inferiores, dende o propio clube se está facendo un magnífico traballo, e imos a ter a oportunidade pois de disfrutar dun evento de primeiro nivel, e tamén tendo en conta que aí está o futuro. Moitos deses participantes nesta categoría sub-14 pois serán posiblemente nos vindeiros anos os representantes do fútbol sala a nivel nacional na categoría profesional. Neste sentido, o alcalde explicou que xa se teñen acometido melloras no pabillón e que existe un compromiso de investimento por parte da Xunta para aumentar o aforo. É todo listo para unha nova edición da regata Ramiro Carregal. Celebrarase os días 22 e 23 deste mes en augas da Ría de Arousa e Muros e Noia. Os clubs náuticos de Portosín e Ribeira volven colaborar para poñer en marcha unha das regatas máis lonxevas de toda Galicia. Nesta 24ª edición, a regata Ramiro Carregal Rei Gran Trofeo Faro de Corrubedo desenvolverase de norte a sur, polo que sairá o sábado dende o náutico de Portosín. En este caso, que es norte-sur, salimos de nuestro club, en principio pasaremos muy cerquita de Portosón, del Mirador de Atalaya, pasaremos a continuación hacia el Castro de Baroña, también muy cerquita, los islotes de Basoñas, doblaremos Corrubedo, buscaremos dirección sur hacia Sagres, y prácticamente toda la flota, toda la flota entrará por el canal de Sagres, que es un canal, bueno, pues estrecho, con dificultad, buscando pues el recorrido más corto de entrada a la ría de Arosa. Entonces, en principio, ya digo, esta es la regata que se celebrará el sábado, la regata principal, la regata costera, y el domingo celebraremos 2 pruebas al viento, 2 pruebas técnicas, Barlovento-Sotavento, en las inmediaciones del Club Náutico de Ribeira. A proba servirá ademais para determinar o campeón galego de cruceiros ORC neste ano e será puntuable para a Copa de Galicia, que decide o club galego con mellor flota de cruceiros. Este año es Campeonato Gallego de ORC. Este club es un club para nosotros muy importante porque es 100% regata, eso está claro, es un club con una actividad de regata pura y eso para nosotros lo agradecemos mucho. O acto de presentación asistiu tamén quen dá nome á regata. Ramiro Carregal quixo agradecer aos 2 clubs que manteñan viva esta proba, que máis alá do seu valor deportivo é unha mostra de confraternidade e unión entre os 2 náuticos. Soy orgulloso de haber encontrado este club en su día, que éramos a la vez inaugurados. Empezamos a regatear aquí en Portosín, y a continuación empezamos con la regata que conseguimos que fuera una regata importante, porque atravesar la zona que hacemos no vale para cualquier barco. Son menos barcos que la de la ría de Ribeira, pero son barcos de máis categoría. O primeiro ximnasio ao aire libre de Galicia está en Vilagarcía. Trátase dun espazo de 400 metros cadrados con máquinas de todo tipo para diferentes exercicios. Detrás desta iniciativa está a empresa Evofit, que dende hai xa 7 anos ofrece os seus servizos no Centro Comercial Arousa. Non hai nada mellor para a saúde que a práctica deportiva, e se a iso lle sumamos estar ao aire libre, o plan é perfecto. En Vilagarcía, Evofit acaba de poñer en marcha o primeiro ximnasio ao aire libre de Galicia, revolucionando a oferta deportiva da cidade. Trátase dun espazo duns 400 metros situado ao carón das súas instalacións no Centro Comercial Arousa. É unha novedade, a verdade, que é moi ilusionante, precisamente o primeiro ximnasio outdoor de exterior de toda Galicia. Temos que desmitificar o que en Galicia sempre chove, non? Se chove que chova, pero tamén fai sol. Neste novo ximnasio exterior atopamos todo tipo de máquinas para a práctica de diferentes exercicios. Un novo xeito de adestrar que gusta aos primeiros usuarios que xa gozan destas instalacións. Ten de bo que se pode facer ximnasia con máquinas profesionais no exterior, ao aire libre. Ademais, puximos un césped que se pode facer
exercicios de calistenia e demais que está moi de moda. Esta é a terceira ampliación deste ximnasio de EvoFit Vilagarcía en tan só 7 anos, o que dá mostra da boa acollida que teñen estas instalacións. En total, dispoñen xa de 4.500 metros cadrados. É un dos máis grandes de Galicia, se continuamos ampliando, pois será o máis grande, sen dúbida alguna. Os clientes demandan espacio, demandan ter sitio onde adestrar. Entón, que fixemos aquí? Pois novedades nos últimos meses. Pois o ano pasado, fai menos dun ano, ampliamos toda esta zona de cardio con os televisores grandes e demais. Volveuse a encher de xente, bendito problema, e agora ampliamos o ximnasio outdoor. Unhas instalacións amplas e cómodas que prestan servizo aos seus usuarios 365 días ao ano, 24 horas. Que queremos dicir? Que damos liberdade total aos nosos clientes e clientas para que poidan vir a adestrar cando eles queiran, que é o importante. Dar libertad a xente que poidan adestrar cando lles pete. Podendo presumir ademais dos prezos máis competitivos do mercado. A día de hoxe, a nivel nacional, somos os máis económicos de toda España. Hai promocións de 4,90 euros o mes IVA incluído, con todo incluído. Sí, con todo incluído. Depois hai o precio normal, que a persoa que queira vir un mes solo ou tal, é desde 19,90 o mes. EvoFit Vilagarcía conta maiores con aparcadoiro soterrado para os seus clientes e servizo de ludoteca para que nais e pais poidan conciliar no tempo que dedican a facer deporte. Pois así, en moi boa forma, poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, xa saben, aquí en Canal Rías Baixas, orixe e calidade con toda a información do sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí.